Os muíños de auga representaban un punto central na economía e na vida social das comunidades. Funcionaban non só como lugares de produción, senón tamén como espazos de encontro onde os veciños intercambiaban noticias e fortalecían os lazos comunitarios. Estes muíños de auga, situados normalmente preto de regatos ou ríos con suficiente caudal, eran fundamentais para moer cereais como o trigo, o millo ou o centeo, alimentos básicos na dieta das comunidades locais. Os camiños empedrados permitían o transporte de materiais e produtos desde os muíños ata as aldeas ou mercados. As rodadas marcadas na pedra demostran o uso intensivo destes camiños polos carros, que transportaban o gran cara aos muíños para ser moído e, despois, levaban a fariña resultante de volta ás aldeas. Este transporte era especialmente necesario en zonas onde os núcleos de poboación estaban diseminados e afastados uns doutros e o relevo dificultaba o acceso directo aos recursos.